Vide por aquí. Tede cuidadiño, andan soltos por toda Galicia os furafollas. Xente moi perigosa. Concretamente en Valdeorras, o día 8 de agosto, ás 8 da tarde, no concello de Larouco, presentan o seu espectáculo Movendo os Marcos. Un espectáculo que non vos lo podedes perder. Magnífico. O día 14, no Bolo, no Castelo de Bolo, aproveitando que se fai a terceira feira Irmandiña, presentan o seu teatro encontro Os Irmandiños. A todos vos quedará moi claro que é eso das revoltas irmandiñas. Non vos lo perdades. Vide, o Bolo, Aquí, por Córgomo, sei que están facendo un obradoiro de teatro e de papel maché. Querenlle facer unha homenaxe aos gaiteiros de Córgomo, aos follas novas de Córgomo. Equipo de desvir todos, tanto nenos de 9 anos como personas de 90 e pico. Un obradoiro aberto a todo o mundo. Cuidadiño cos furafollas.